do que viven milleiros de familias. En este caso teríamos que decir que malviven milleiros de familias, por varias cuestións que tratamos de abordar en nosa iniciativa e que esperamos que teñan a ver aceptar, porque vai na liña do que se empeza a facer en moitos outros países do conxunto de Europa, que é unha das responsables da situación de afogamento que vive o sector. Unha situación de afogamento que, primeiro, ten que ver directamente co marco tarifario do sector. Non existe unha regulación de marco tarifario, polo tanto, en moitos casos se ven obrigados a traballar por debaixo de custe, porque o 8% das empresas do sector, que son aquelas que teñen máis de 3 vehículos, son as que impoñen as condicións e en moitos casos fan imposible que o pequeno empresario ou autónomo poida subsistir cos prezos e, digamos, que coas cantías que estas grandes empresas marcan para o transporte de mercadorías por estrada, que na maior parte dos casos apenas sirve para cubrir custes. Todo eso ten que ver con unha decisión da Unión Europea respaldada por os grupos mayoritarios desta Cámara de liberalizar o sector e permitir a liberalización do transporte de cabotaxe internacional, o cual supón, como vimos a denunciar nesta iniciativa, pois o dumping e a competencia desleal. Se nos vendeu que isto significaba maior competitividade, maior eficacia no transporte, pero a realidade o que significou foi a miseria, a fame e a situación de dificultade para moitísimas empresas e o peche de miles de empresas nos últimos anos no conxunto do país. Por tanto, ese é o primeiro problema, o marco tarifario desregulado que impide que se teña ou se poda garantizar que o traballo se fai por encima dos costes que ten o traballo. A segunda cuestión que afecta directamente a Galicia é que, como se sabe, neste país pagamos os carburantes máis caros do conxunto do Estado e tamén as infraestructuras viarias máis caras do Estado. A P9 é unha das infraestructuras máis caras do conxunto do Estado para estes traballadores que se ven abocados ou a asumir eses costes ou a trasladarse pola rede secundaria, co que supón de incremento de tempos, de incremento de inseguridade e o incremento de tempos, ademais, supón unha baixa nos prezos que lle poden cobrar a seus clientes. Nese sentido, son as cuestións que debemos de abordar. Pero o máis grave é a situación que se deu logo desa liberalización do sector ao respecto das operacións de cabotaxe internacionais, que incluso se chega a permitir que unha empresa de outro Estado da Unión Europea poda realizar transporte internacional con este país, con Galicia, e que en ese intervalo poda facer incluso transportes locais e, polo tanto, competir absolutamente deslealmente cos traballadores e coas empresas de Galicia. E a realidade é que a falta de control sobre isto permite que haya xa empresas non só do resto de Europa, sino empresas galegas que se teñen deslocalizado a outros países, que están facendo traballos de transporte de mercadorías neste país, con proveedores e con clientes deste país, pero con salarios e condicións laborais de fora deste país. Compre, polo tanto, actuar contra esta realidade. E as medidas de actuación son as que, por exemplo, se teñen aprobado estes días con 30 medidas en Bélxica, ou en Austria, ou incluso en Francia, donde se establece que, a pesar de que existe unha liberalización e, polo tanto, esas empresas de outros países poden operar no Estado español e no país, en Galicia, cando menos teñen que garantizar uns salarios mínimos que sean equivalentes aos salarios mínimos que se teñen detectado ou que se teñen plantexado nas negociacións e nos dereitos laborais de cada Estado. Por exemplo, neste país vemos como se están producindo esas empresas deslocalizadas ou con base fora do Estado salarios pola mitade do que perciben por nómina, por, digamos, por convenio colectivo os traballadores do sector de transporte de mercadorías por estrada de Galicia, o cual supón unha rebaixa de custos que fai que as nosas empresas non poidan competir e vexan cada vez máis dificultades para acceder ao mercado que antes tiñan, pois, con maior facilidade. Fronte a isto, os profesionais do sector venen denunciando de forma continua e constante, pois, unha deixadez por parte das administracións que non toman medidas para evitar esta situación que, dende logo, é grave e que ten que ver, pois, con ese dumping ou con esa competencia desleal que se fai dende o resto dos Estados do conxunto da Unión Europea. Todo isto é unha situación de gravidade que impide pois, manter as empresas, o que fai é incrementar os tres dos traballadores, incrementar os tres dos propietarios destas pequenas empresas e obligar, por exemplo, a que a situación ao respecto dos dereitos laborais, pero tamén dos, da seguridade e saúde no traballo, se estea precarizando hasta os niveis que quedan en evidencia nos datos de fomento, non? No sector
donde máis se teñen incrementado últimamente os accidentes laborais e, polo tanto, os sinistros en estrada destes traballadores é precisamente neste sector e precisamente ten que ver con estas condicións laborais a que se están vendo obligados unha maior parte de traballadores de transporte por estrada que teñen que, digamos, ser máis laxos coas súas condicións laborais e incluso de seguridade para poder competir con estas empresas de fora, o que está provocando o incremento de sinistros, o incremento de mortes e unha situación de auténtica aberración ao respecto destes traballos. É tanto así que algo que antes parecía erradicado volve a darse como a realidade, que esa duplicidade de traballos que teñen que ver con que aos transportistas se les obliga a facer as cargas e os descargas nos muelles de saída e de chegada, algo que implica, primeiro, unha labor que non é dos transportistas, que debe ser de outros traballadores, e, por tanto, pérdida de postos de traballo, pero, ademais, un incremento da fatiga e unha reducción dos tempos de descanso que está provocando que as situacións que se dan despois, a hora de volver a conducir, sexan, pois, de maior cansancio, de maior dificultade e de incremento da posibilidad de ter un sinistro. Todo eso non se está, digamos que, inspeccionando con seguridade e se está traballando para erradicar esas actuacións que van en contra da maioría destes traballadores e traballadoras. E, nos últimos días, temos visto como xa hai unha situación que nos creemos que é certamente alarmante, como é moitos traballadores que van aos seus postos de traballo no transporte, pois tendo que inserir produtos que lles permitan aguantar as xornadas e as condicións laborais que se está obligando a facer por parte destas empresas multinacionais absolutamente piratas que vulneran absolutamente todo simplemente por ter unha marxe de beneficio. Por tanto, nos, as medidas que pedimos son absolutamente sencillas, non? E pedimos tres iniciativas. Unha é que se elabore unha proposta en coordinación coas empresas e cos traballadores do sector que permita implementar medidas no país para contrastar as medidas de, ou as prácticas de dumping no transporte. Outra cuestión é reivindicar perante o Goberno do Estado e Unión Europea que estas medidas tamén se establezcan a nivel do conxunto do Estado e da Unión Europea e, por último, medidas de control exhaustivo destas situacións. Non control que non teñen que ver solo coas situacións das horas de descanso, dos tacógrafos e non demais, sino desa duplicidade de traballos, de cargas e descargas e de transporte, coa situación e a obligatoriedade de controlar as condicións laborais que se dan dos traballadores que fan ese traballo e que se cheque, por exemplo, a medidas como as que se acaban de tomar en Francia, donde os traballadores teñen que xustificar que cobran o mismo salario que se poderían cobrar se fosen traballadores de unha empresa francesa con ese salario mínimo, incluindo a obligatoriedade de ter un recibo da nómina na cabina do camión para demostrar que esa é a situación. Por tanto, nos creemos que son medidas que se poden facer, que se deben facer e que contribuirían a dúas cuestións. Primeiro, a manter o emprego no país neste sector, pero tamén, dende logo, a melhorar a seguridade das nosas estradas e das nosas carreteras, porque temos que volver a denunciar que hai un incremento moi importante nos últimos anos da sinistrabilidade deste tipo de traballos debido precisamente ás medidas e ás condicións nas que se ven obligados a facer o seu traballo. Por tanto, nos esperamos que neste último chanzo desta xornada, pois o Partido Popular teña ben votar a favor da iniciativa que presentamos dende AGE, pero que é unha iniciativa do conxunto do sector do transporte por estrada de Galicia. Máis nada e boas noites.